Consello Municipal da Muller, formado polas asociacións de mulleres, Mulleres do Mar, Mulleres Progresistas, Arela, Mulleres en Igualdade, Airiños do Mar, Asociación Veciñal Lourido, Asociación Veciñal Obao e Asociación Veciñal Alaxe participaron moi activamente, como sempre, no desenvolvemento desta campaña. O traballo que realizaron quedou recollido como a labor que elas fan diariamente na mostra A Pé de Rúa. O traballo que realizan e coas súas imaxes queremos trasladar a mensaxe contundente de rexeitamento da violencia sobre as mulleres. E ademais amosan a grande implicación do tecido asociativo nesta campaña. De 4,2 das mulleres sufre violencia por parte das súas parellas ou exparellas. E construir unha sociedade máis xusta e democrática, onde as mulleres poidamos vivir unha vida plena, libre e sen medo. Non podemos resignarnos a normalizar a violencia machista, moito menos permitir que mensaxes negacionistas que rompen o consenso social e que empoderan aínda máis os agresores e revictimizan aínda máis as mulleres nos fagan retroceder na loita contra o problema que supón unha das máis profundas vulneracións de dereitos humanos nas sociedades actuais. ...363 nenas e nenos... ...26 no ano 2022 quedaron na orfandade... ...como consecuencia da crueldade da violencia machista... ...esta é só a parte máis visible dunha traxedia diaria... ...que apenas se ve e que se cimenta sobre a desigualdade... ...que persiste entre homes e mulleres...